Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Grasa Foles Amiguiño é unha magnífica escritora e poeta portuguesa coa que me resulta un placer compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe quero poñer voz ao preámbulo do catálogo que dos seus camiños da amizade literaria, como ela os chama, regálanos no número 14 da nosa revista, o cal, coa revista nas vosas mans, se acabades de ler, vos dará unha idea do potencial cultural que esta señora da palabra posúe. Pelos camiños da amizade ibérica. Cuántas veces nos esquecemos dos camiños percorridos para chegarmos onde chegamos. Será interesante facer un exercicio de memoria e recordar que maos nos conducirán, que palabras nos guiarán, que sentimentos nos abrazarán a alma para percorrernos tao confiantes e de corasao palpitante de amor eses camiños esquecendo as distancias e sublimando as diferenzas que en vez de seren motivos de separação, foran a forza de unha crescente união fraterna. Queridos amigos, acabade de ler este artículo, este catálogo das actividades desta magnífica escritora que é Grasa Foles Amiguiño. Grazas.